estas mobilizacións queremos manifestar e deixar claro en primeiro lugar que non estamos dispostos a aceptar que o goberno español pretenda dar resposta a unha situación social dura como a que temos con medidas tibias, con medidas tímidas como é un incremento apenas do 0,9% das pensións ou pretender que o salario mínimo interprofesional suba nun importe que en absoluto está de acordo á recomendación da Carta Social Europea e que en absoluto significa máis que retrasar 4 anos a aplicación desa Carta Social Europea, xa que os 950 euros de salario mínimo o ano 2020 é o salario que correspondería no ano 2016. E cada día que pasa son máis urxentes e necesarias estas medidas que exiximos nos hoxe na rúa cando falamos de recuperar os dereitos para avanzar e que significan a derogación íntegra, artigo a artigo e unha tras de outra, da reforma laboral, da reforma da negociación colectiva, da reforma das pensións, pero tamén de toda esa política de recortes e de privatización de servicios públicos que estivimos vivendo durante estes anos. Porque necesitamos que desa transición, desa descarbonización da economía, poidamos precisamente decidir sobre os nosos recursos e poñelos ao servizo precisamente non de que enchan máis os petos de grandes empresas que manteñen altos prezos da enerxía, que levan a pobreza enerxética ou que pechan empresas ou que se exportan para crear emprego e industria noutros territorios do Estado, mentres que a migración é a alternativa e a desindustrialización e o deserto industrial é a alternativa que deixan para o noso país. Non podemos obviar que a crise industrial, ben sexa na versión que falábamos da industria electrointensiva, na afectación que ten neste momento para Alcoa, San Cibrao e a importancia que ten na provincia de Lugo e no conxunto do país, sino tamén porque hai territorios e comarcas importantes desta provincia afectadas precisamente por o que significa o peche da central térmica das Pontes. Neste contexto de crise industrial que tamén se está a manifestar noutras comarcas do noso país, no naval de Ferrol, no naval de Vigo e toda a crise que está en torno ao que significa a deslocalización e o que significa a perda de emprego no sector de telecomunicacións, entendemos que a mobilización o camiño que temos que ter para precisamente invertir esa situación. Necesitamos máis barrazos para mobilizarnos. Temos os maiores índices de migración, de maior avellentamento da poboación, dos salarios máis baixos e das pensións máis baixas. Un Feixó indolente e pasivo e que cando atúa faino precisamente para participar tamén neste proceso de desmantelamento industrial, de peche e desmantelamento dos nosos sectores productivos e poñer precisamente o futuro do noso país no macroturismo, pero un Feixó que tamén temos que poñer en valor que é capaz de recuar cando na mobilización social lle facemos frente. Que os dereitos conquístanse coa loita e coa mobilización e que, desde logo, non vai ser o diálogo social que nos los garanta. Mais ben o contrario, a historia demostra que é a capacidade de loita e de mobilización donde podemos facer avanzar a consecución de dereitos tan básicos que hoxe temos que salir a reivindicar e que no noso país pasan por un dereito fundamental como é precisamente o de poder vivir e traballar dignamente na nosa terra sin termos que emigrar.